Saudos, como están? Remataron as festas do barrio de San Pedro e a música vai ser substituída polo ruido das máquinas. É que é cuestión de horas que arranquen as obras da rúa no tramo comprendido entre a Porta do Camiño e a Igrexa. Os traballos vanse prolongar por 4 meses e medio. Ademais de cambiar o adoquinado, está prevista unha ampliación das beiras rúas e un lavado de cara en profundidade na Praza 8 de Marzo. O transporte urbano xa ten deseñado unha ruta alternativa. Este mediodía, cando foron tomadas estas imaxes, aínda non se cortara o tráfico, non entanto advirten dende o Concello que dá garantido paso a negocios e vivendas e o paso de peóns. En canto á posibilidade de peonalizar definitivamente a rúa, o alcalde amosas a favor, sempre cando dixo, exista acordo entre as asociacións de veciños. No es fácil peatonalizar la Rúa de San Pedro, no hay una calle alternativa más que a Rúa do Medio, me parece, y que no es la mejor para el tráfico, pero si en algún momento llegamos a un acuerdo, creo que sería la forma de dignificar la entrada del Camino Francés en Compostela. Y, por tanto, me gustaría que se peatonalizase. No es fácil y entiendo que la opinión, además de los vecinos, está dividida y, por tanto, entiendo que también hay establecimientos comerciales y que a veces pues, puede ser difícil resolver un problema. Pero, desde luego, yo seguiré avanzando en esa línea y si podemos conseguir que se peatonalice, sin duda sería lo ideal. Unhas obras que arrancan a outras que veñen de rematar. A concelleira de Urbanismo María Pardo e o edil de Vías e Obras Juan de la Fuente visitaron hoxe a Rúa da Virxe Branca, que por fin foi reurbanizada despois de varios meses de atraso. O acto viuse interrumpido polos preferentistas que acompañaron os concelleiros ao longo de toda a visita. Por fin estas imaxes son historia. Tras anos de espera e meses de polémicas, a Rúa da Virxe Branca presenta hoxe esta nova cara. A concelleira de Urbanismo María Pardo e o edil de Vías e Obras Juan de la Fuente achegáronse hoxe á zona para coñecer in situ o resultado dos traballos que tiveron un custo de máis de 240.000 euros. Un mes e 10 días de obras non está entregada porque falta que Fenosa ponga la canalización de unos cables, pero la obra está terminada, de hecho, en todo el resto, y fueron 240.000 euros de inversión, y la obra ya la veis vosotras, que está muy bien. Difícil o tivo María Pardo para dar conta desta actuación entre os berros dos afectados polas preferentes que quixeron boicotear a visita dos concelleiros, e que o do Castiñeiriño é un dos barrios de Compostela que suman máis clientes dese produto financiero. E como se dis pouco poden facer nese asunto, os veciños aproveitaron para pedirlles outras cousas, unha delas, unha solución para este enorme foso no SUM 11. E según o que nos comentou agora a concelleira de Urbanismo, que van a comenzar próximamente a construcción aquí. O problema que hai é que a xente se queixe porque, claro, aí hai un socavón que calquera que se despista ou sin despistarse, pois esta rúa é moi estreita. Outro día un que está con nona directiva encontrouse con un trator bastante grande e rayou o coche todo pegándose a valla porque non tiña outro remedio. E entón, bueno, era o que lle estábamos dicindo a concelleira que algo hai que facer. O presidente da Asociación de Veciños tamén lle reclamou ao Concello unha solución para as casas abandonadas que hai na Rúa da Estrada. Segundo asegura Vivencio Freire, ademais de pouco hixiénico, manter estes edificios así é un perigo para os veciños pola caída continua de tellas. O que finalmente non participou nesta visita a Rúa da Virxe Branca foi o alcalde Ángel Currás e o vimos en rolda de prensa no Pazo de Raxoi e, como era de esperar, foi preguntado polo asunto Adrián Varela. Como saben, o concelleiro de Deportes tiña solicitado que o Concello lle pagara ao abogado que o defende no caso Pokémon, pero finalmente deu marcha atrás nesa decisión, aínda que fora aprobada pola Xunta de Goberno. O rexedor asegura que este é un asunto persoal do edil. Non vou manifestar máis sobre isto, pois te repito que é unha decisión persoal do concelleiro Adrián Varela e que xa el se referiu no día de antes a isto. O único que digo é que lle asiste o dereito, como se pon de manifesto no informe do asesor xurídico e nada máis. E por outra parte que no Concello de Santiago, mire, no convenio colectivo do Concello de Santiago existe o dereito, además, no artículo, me parece, se non me recordo mal, é o 5.10, o respecto que calquer persoal do Concello de Santiago pode ter designar letrado que se sufragados os gastos. Pero, repito, está no convenio colectivo. Pois non sei se presentou, a verdade é que xa non estuve con Adrián Varela, pero sí supoño que a presentará, puesto que así me manifestou. Mire, non o van a facer outros ediles, nin o vai a facer o alcalde, porque non o fixo xa.
Palabras do alcalde durante a presentación do curso de música A Mi Lado, a nova oferta educativa que propoñen o Concello e o Consorcio e que se vai celebrar a semana que ven na Escola de Altos Estudos Musicais. Trátase dun obradoiro no que os alumnos máis avanzados, pero tamén os principiantes, poderán aprender algo máis da música barroca e de cámara. A Asociación Peregrinos Musicais, co apoio do Concello e do Consorcio, organiza a primeira edición do Música A Mi Lado, un curso dirixido a novos intérpretes que queiran aprender un pouco máis de música barroca e de cámara. Unha nova aposta pola educación integral dos máis novos. Siempre he entendido que la música es clave en la formación integral de las personas y por tanto que la música es, la enseñanza de la música es decisiva en la educación de los niños y de las niñas. Y en ese sentido, por eso considero que recibimos con muy buen agrado este curso, que es un curso que va a desarrollar actividades alrededor de la música de cámara. O curso vaise desenvolver do 8 ao 14 deste mes na Escola de Altos Estudos Musicais. Nel van participar coñecidos músicos como o violinista libanés Ara Marikian, que ademais ofrecerá un concerto no marco do programa Biestelae. Haberá clases de 5 instrumentos e un curso intensivo de educación auditiva dirixido a principiantes. Para os alumnos máis avanzados haberá clases de composición e técnica barroca. Os máis pequenos da casa tamén terán oco neste curso ca Family Music Time, un módulo especial para nenos de entre 0 e 7 anos. E o que xa está en marcha é o programa de conciliación organizado pola Concellería de Educación, en o que nesta primeira quincena de xullo están participando 65 rapaces. A edil María Castelao visitou esta mañá o Colexio de Fontiñas, onde se están desenvolvendo as actividades. Puido comprobar que os rapaces o están a pasar de medo. Hoxe tocoulles facer pan e galletas. Xa están de vacacións, pero teñen que seguir indo ao cole. Son os rapaces que participan no programa de conciliación que organiza a Concellería de Educación para facilitarlles a vida aos pais que teñen que traballar neste mes de xullo. Hoxe era o segundo día das actividades e os cativos tocoulles poñerse coas mans na masa. Con agua e con harina. E pan. Fariña, auga, noces e pasas. Con eses 4 ingredientes e moita imaxinación poden sair cousas como estas. Boteille por dentro pasas e noces. Despois tapeino e boteille aquí noces con un círculo e no medio noces espolvoreadas. Chámase P de pan, P de pasas e N de noces. Eu hice un volcán explosivo de nueces. Sí, al principio le eché harina, despois agua e despois se hubo formando. Pan con caritas sonrientes. Cogiendo pasas, poner este ojito y este y así, la boquita con muchas pasas. Claro que tamén hai quen pensa que o pan é pan. É para que complicarse a vida. Estamos amasando a masa e ahora... eu non lle puse nada. E para outras, o de hoxe foi pan comido, porque xa teñen moita experiencia nisto da cociña. Yo ya le hice muchas veces, de maior voy a ser panadera. Yo hice un día galletas con muchos amigos, sí, y con mi mejor amiga. Yo... Sí, porque fue en un campamento como este, solo que de inglés. Yo unas galletas con piedrecitas de chocolate, o sea, cupcake. A de hoxe foi só unha das moitas actividades das que os nenos poderán desfrutar nos próximos días. Na primeira quincena de xullo, no programa de conciliación, participan 65 rapaces. Tanto para a segunda quincena de xullo como para setembro están anotados 50 nenos, polo que aínda hai prazas disponibles. A edil de Educación, María Castelao, salientaba o esforzo que fixo o Concello para que o programa se poida extender a setembro. Unha demanda que tiñan as AMPAs, a Federación de AMPAs trasladounolo así, e fixemos un esforzo por poder pois plantexar o servizo nese mes, e bueno, pois satisfeitos no sentido de que bueno, creemos que axustamos ben o número de oferta prevista para este programa do ano 2013.
O programa desenvolvese en horario de mañá, dende as 8 menos 20 ata as 3 da tarde, e inclúe os servizos de madrugadores e comedor. Os rapaces participarán en actividades lúdicas, deportivas, xogos e obradoiros. Un pouco de todo, porque a algúns, o que de verdade non se lles vai da cabeza, non é outra cousa que... Jogar a fútbol. A banda escocesa Primal Scream será a outra estrela das festas do Apóstolo xunto con Rafael. O grupo que triunfou nos 90 e que agora estrea disco estará na Quintana o día 31, praza pola que tamén pasarán de balde os Resentidos e Soraya. Primal Scream serán os encargados de pechar as festas do Apóstolo día 31 na Praza da Quintana no segundo e último concerto que ofrecerán en España tras pasar polo Festival de Benicàssim. A banda escocesa estrea o seu 10º disco despois de 25 anos de éxitos no panorama rock indie. Estamos falando dunha banda de referencia, de referencia internacional do que son pois, a historia da música desde fai 25 anos. Alá polos 90, principios dos 90, pois, o seu líder, Bobby Gillespie, daba inicio un pouco a esta formación. En aquel entonces, bueno, ele estaba compartindo tamén con Jesus and Mary Chain, outras bandas clásicas un pouco do mundo da historia da música, e que chegado o momento, bueno, pues decidiu deixar outra banda e comenzar unha carreira con Primal Scream. As entradas xa están a venda nas cales habituais e na billeteira do Teatro Principal e, ademais, cunha promoción para as 200 primeiras que custarán 17 euros. Despois haberá que pagar 20 euros e no mesmo día do concerto as entradas custarán 24. Xunto co de Rafael, esta será a única actuación de pago do Apóstolo, no que haberá música para todos os públicos. O concelleiro Frank Noia ofreceu un adianto da programación no que haberá a Noite do Rock o día 24 con a banda do camión e Riff Raff, un grupo tributo a ACD. O día seguinte, outros galegos, os Resentidos, actuarán na Quintana. Soraya ou o certamen folk serán outros pratos fortes do Apóstolo que arrancará o día 22 con outro concerto aínda por confirmar. Imos xa presentar agora unha nova páxina web de información meteorolóxica. Trátase de 4gotas.com e non é un portal máis con predicións do tempo. Nel podemos atopar, por exemplo, unha sección na que se dá conta da influencia do tempo na saúde. Din que se fala do tempo cando non hai outro tema de conversa, pero certo é que todos estamos pendentes do que nos vén do ceo. Contárnolo en detalle, nunha linguaxe que todos entendamos, é o obxectivo de 4gotas, a empresa que veñen de poñer en marcha 4 profesionais da meteoroloxía de ampla traxectoria co asesoramento da Cámara de Comercio de Santiago. O seu primeiro produto é unha páxina web na que podemos atopar as prediccións para os 14 seguintes días, pero tamén outros apartados máis novidosos. Un deles ten que ver coa saúde. Cando se producen determinadas variacións en determinadas variables atmosféricas, o que acontece é que se activan algunhas enfermidades, chamadas enfermidades meteorotrópicas. Entón, cando de repente sube ou baixa a temperatura, pois, por exemplo, poden activarse con máis frecuencia infartos, tamén as hemicráneas, ou incluso agudizarse tamén dores articulares. Entón, nós imos tratar de dar unha operativa para ir avisando e que mellore a calidad de vida da xente. 4gotas.com ten outro valor engadido, que detrás dos seus pronósticos sempre hai homes e mulleres, e non son modelos meteorolóxicos. A web inclúe un apartado chamado ascensor, no que calquera pode pedir información máis personalizada. Sempre vai haber unha especie de muro que se chama o ascensor, que é o lugar ideal para falar do tempo, no que se van introducir redes sociais, e a través dese ascensor se pode establecer comunicación coa persoa que fixo o pronóstico, e sobre todo comentarlle as dúbidas. Se alguén, por exemplo, ve que de repente na súa zona vai haber un chubasco, pero non o ten moi claro e prefire que yo matice o predictor de turno, a persoa que fixo o pronóstico, pois pode establecer contacto con nós a través dese muro, a través de redes sociais, e tamén pode establecer diálogos con outras persoas. A web inclúe tamén un apartado no que se dá conta das prediccións para os eventos máis destacados e outro que nos permite coñecer de xeito rápido que tempo imos ter o día seguinte. Detrás de 4gotas están Beatriz Cervella, Carlos Balseiro, Pablo Carracedo e Eduardo Penabaz. A páxina web foi deseñada por Ana Valla Suiza. Repasamos xa a nosa axenda cultural, como sempre, con moitas suxestións para o seu tempo de lecer. We'll be right back.
Imos ver agora que nos depara o tempo para os vindeiros días. Contánolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia recuperará mañá a influencia do anticiclón, pero pola mañá aínda teremos ceos anubrados con chuvias febles no litoral da Coruña. Pola tarde abriránse grandes claros. As temperaturas subirán lixeiramente e os ventos serán frouxos do oeste pola mañá e do norte pola tarde. No xoves o ceo estará despexado e os ventos soprarán do norte frouxos pola mañá e moderados pola tarde no litoral. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas comenzarán a ascender. As altas presións achegarán no venres á península unha masa de aire cálida e seca procedente do norte de África. Así os ceos estarán despexados e as temperaturas subirán, deixando unha sensación térmica de moita calor pola tarde. Os ventos soprarán do nordés moderados. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados pola mañá e despexados pola tarde. As temperaturas subirán ata cadar unha máxima de 26 graos. Os ventos serán frouxos do norte. No xoves os ceos estarán despexados, aínda que pola mañá poderemos ver algunha nube baixa. Os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e moderados do norte pola tarde e as temperaturas volverán subir. A máxima situarase en 28 graos. O venres será unha xornada moi calurosa, os ceos estarán completamente despexados e os ventos serán frouxos do leste pola mañá e do nordés pola tarde. A temperatura mínima situarase en 16 graos e a máxima quedará aos 32. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo, non se movan, que regresamos nun minuto co Preguntoiro.